Bos días a todas, a todos. A rolda de prensa pois de hoxe responde pois ao mesmo obxectivo que respondía pois a do pasado mes. Ser transparentes, falarlle con claridade e absoluta sinceridade á cidadanía de Compostela. E teño que dicilo pois claramente. Canto me gustaría que outras persoas deran a cara como facemos nós, se sentasen ante vostedes e responderan pois todas as preguntas que se fan. Que se fan vostedes e que se fai pois boa parte desta cidade. Nós estamos convencidas e convencido de que actuamos como tiñamos que actuar, con responsabilidade co cargo que ocupamos, con lealdade á nosa cidade e con compromiso cos nosos electores. Por suposto que podemos cometer erros en todo este tempo, pero nós damos a cara, non andamos nin con filtracións, nin nos escondemos detrás de outros. Damos a cara desde a convicción de que fixemos as cousas ben, como as tiñamos que facer. Isto non vai de diferencias políticas, nin de egos persoais, nin sequera das liortas que veñen de lonxe e as que algúns fan referencia. Isto do que vai é de integridade. Isto vai de defender as regras da democracia representativa, de evitar que se pase por enriba do que votou a xente fai preto de casi 2 anos e de impedir que se vulnere a legalidade que nos ampara como concelleiras e como concelleiro. Por suposto que todo sería máis sinxelo ceder ás presións da dirección local e provincial que durante todo este tempo procuraron que presentásemos a dimisión algún de nós para que entrase na corporación local o secretario local, o señor Bouza. Por suposto, sería máis sinxelo aceptar algunha desas ofertas que nos realizaron para comprar a nosa vontade. Xa o dixen hai un mes. No meu caso, a permanencia no cargo e seguir o vindeiro mandato como concelleiro. Pero non, dixemos que non. Porque isto non vai de quítate ti para poñerme eu. Dixemos que non, porque nós non imos a participar nese espectáculo lamentable que só está a provocar decepción entre os nosos votantes e esa desafección política en toda a nosa veciñanza. E agora aparece este novo intento. Despois dunha suspensión que non era tan inmediata como quixeron facer crer, expúlsanos do partido usando unha vía expeditiva disciplinaria contemplada para casos extraordinarios de extrema gravidade, como un caso de presunta corrupción, unha agresión a unha veciña, por exemplo, ou un flagrante delito. Por qué? Por respetar os prazos da administración, por actuar de acordo coa legalidade, como quedou acreditado co informe elaborado pola Secretaría Xeral do Pleno deste Concello. Pregúntolles como pode ser que eu poida entorpecer a aplicación dunha resolución posterior á miña suspensión de militancia se precisamente esa resolución, a do cambio de portavoz, amparábase en que eu xa non existía neste grupo municipal. Danse conta que isto é un sinsentido, un completo despropósito que demostra que aquí non se trata de cumprir normativas, senón de facer oco. Eu, de novo, quero agradecer o apoio que tanta xente nos ten trasladado estes días. De verdade que eu nunca imaginei que poidéramos ter ese apoio da xente, das distintas asociacións veciñais, colectivos, institucións cos que traballamos a diario, e tamén moitísima xente do Partido Socialista. Eu creo que falo en nombre de todas, ao dicir que estamos así un pouco abrumados con todo ese apoio recibido, e só podemos dar as gracias e reafirmarnos no noso compromiso de seguir traballando por esta cidade. Esa eu creo que é a mellor forma que temos de devolverlles a todas estas persoas o seu apoio, con máis compromiso, con máis traballo e de novo confirmándolles que non imos fallar a nosa palabra. Nós, as 4 persoas que estamos aquí sentadas, así digo, somos socialistas e por moito que alguén queira eliminarnos dunha organización, seguiremos a selo, porque nós non somos socialistas porque o diga un cargo, nós somos socialistas
polos ideais que defendemos e nos que cremos. E iso non vai a cambiar, así o digo moi alto, moi claro, xa para finalizar, pois con unha suspensión, non vai finalizar nin con unha suspensión, nin con unha expulsión. Bueno, eu, desde logo, pois sumarme a ese agradecemento do noso portavoz a toda esa xente que nos ten trasladado o seu agarimo e o seu respeto e apoio durante todos estes días e durante todos estes longos meses. A verdade é que non sei moi ben que contestarlle a todas esas persoas, amigos e amigas, e moitísima xente descoñecida de toda clase e condición que se achega a ondanos para decirnos, para darnos ánimos. De verdade que só podemos decir gracias. E tamén a todos eses compañeiros e compañeiros do partido que estes días de forma pública e moitos de xeito privado pois teñen compartido con nos a súa preocupación polo que está a suceder aquí en Compostela. E iso deixame moi claro que o PSDG é moito máis do que algúns din que representan. E agardo que se podan escoitar as voces de toda a xente que sabe das consecuencias que pode ter para o noso partido pois o que está a ocorrer na capital de Galicia, en Santiago de Compostela. Queremos deixar claro que o que fixemos non implica ningunha indisciplina. Nós o que fixemos foi non participar dunha convocatoria que era nula de pleno dereito, unha falsa reunión de grupo que non foi convocada polo noso lexítimo portavoz, Gonzalo Muiños, e a que tampouco se convocaba a todos os concelleiros do grupo municipal socialista, porque o señor Sindo Guinarte adiantouse e deixou fora desa convocatoria ao propio Gonzalo Muiños. Non existiu incumprimento de ningunha normativa nin resolución, porque non existiu convocatoria lexítima algunha. E, por certo, a lei deixa moi claro que a competencia dos grupos municipais por maioría nomear o seu portavoz. E por riba de calquera regulamento se cadra, pois está a lei. E poñolles, por exemplo, eu mesma sometinme a unha votación no ano 2012 para a elección do voceiro ou voceira do Grupo Municipal Socialista daquel momento, na que nos candidatamos Martín, Paco Reyes e eu mesma. Perdí a votación, perdímola Mar máis eu, e asumín o resultado. Non houbo mediación da dirección local do partido nin resolución algunha, realizouse unha votación no seo do Grupo Municipal Socialista. Digo máis, preguntemos noutros grupos municipais de outros concellos e que nos digan quen escolle o seu portavoz. Incluso aquí, en Santiago, Gonzalo Muiños foi proposto portavoz porque existía un acordo unánime do grupo porque ninguén quería selo. Eu non quería selo, Mila tampouco quería selo, pero Sindo Guinarte tampouco quiso selo daquela. Non me explico a que responde este claro cambio de criterio, pero, sen dúbida algunha, o tempo non lo dirá. Eu preguntei directamente, xa hai meses despois do verán, o señor Guinarte, e máis recentemente se había algunha conversación ou acordo oculto coa dirección local do partido e, ao notar de aquela, un cambio de criterio tanto del como de Marta Abal. E teño que recoñecer que, tristemente, díxome que non. E díxomo a unhas horas de que se fixera pública esa resolución e uns días antes de convocar esa falsa reunión e unha semana antes de que se iniciara este novo expediente para expulsarnos. Díxome que non existía acordo oculto, de forma moi cobarde, creo eu, e teño que recoñecelo con bastante tristura, porque eu entendía que Sindo Guinarte era o meu amigo e, claramente, tamén dunha forma moi desleal. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Eu creo que é moi importante esta idea
que puxo de manifesto a miña compañeira Mercedes, queremos deixar claro que non existe indisciplina por parte deste Grupo Municipal Socialista, por parte de ningunha concelleira e, por suposto, por parte do noso portavoz. Hai un mes, o noso portavoz, Gonzalo Muiños, trouxo aquí as probas que amosaban que o seu expediente, aquel primeiro expediente, o da suspensión de militancia, o das BUTs, que todos lembraremos, non tiña ningún fundamento e trouxo probas que amosaron que eran falsas todas as acusacións que se lle facían. Agora, de novo, pois tamén se quere dar a entender que houbo indisciplina. Miren, levamos moitos anos formando parte deste partido. Sabemos moi ben o que é ter que acatar unhas normas de funcionamento. Non fai falla que ninguén non lo diga e que ninguén non lo recorde. Pero o que tenemos que decir e repetir hasta a saciedade é que aquí non houbo ningunha indisciplina e por máis que se repita unha mentira non se transforma en verdade. O digo porque nos últimos días todos vostedes escoitarían a varios cargos do Partido Socialista, persoas importantes ás que nos lle tiñamos tanto recoñecemento, falar de indisciplina e de obrigados cumprimentos. Eu pediríalle a esas persoas, a esas compañeiras e compañeiros, que fixeran o traballo de solicitar o expediente e revisasen os cargos que se nos imputan e as alegacións que nos puxemos riba da mesa. Unhas alegacións que, por exemplo, no caso de Gonzalo Muiños, ían acompañadas de máis de 60 probas documentais. De verdade, alguén quere falar de proceso garantista? Imos comparar os dous expedientes, porque isto é unha cousa que queremos deixar moi clara hoxe. Aquí estamos falando de dous expedientes. No primeiro, o que dixen hai un momentiño, o coñecido como o das BUTs, por votar en contra dunha resolución da dirección local do partido, por romper esa disciplina de voto, resolveuse cun simple apercibimento. E resolveuse no caso do portavoz Gonzalo Muiños, porque teño que lembrar que tanto eu como as miñas compañeiras ese expediente está sen resolver. Agora estamos falando dun novo expediente, deste último expediente, que non nos enganemos, ábrese este expediente porque, como decía a miña compañeira Mercedes, non asistimos a unha reunión convocada polo señor Guinarte e da que lle advertimos que era unha reunión nula de pleno dereito. Por este expediente é a nosa expulsión. Non é por faltas reiteradas como se leva repetindo estes últimos días. A expulsión é por non acudir a unha reunión que non era legal de pleno dereito. Entonces, témonos que danse conta vostedes da dobre vara de medir que existe cando falamos de proceso garantista. Resulta que o primeiro expediente resólvese con un simple apercibimento porque, casualidade, hai dúas persoas afectadas por ese expediente, outros dous concelleiros, que teñen un acordo que nós descoñecemos e resulta que por eso queda nun apercibimento. E isto temos que creer que é un proceso garantista. De verdade, en cuestións tan serias como das que estamos falando, non vale tocar de oído. E que todo o mundo se ampare en que 4 concelleiras desobedecemos as normas, insisto, non vai ser verdade por máis veces que se repita. A nós o que fixeron foi intentar usurparnos as nosas competencias, retirarnos do debate público, intentar desgastarnos con presións constantes para que cedésemos e algunha de nós entregase a súa acta, pero isto desde o minuto 1, desde o día seguinte en que se perderon as eleccións. Son moitas as mensaxes que desde hai meses nos chegan dicindo, e iso non obviará a ninguén, seguro que vostedes escoitaron tamén, que isto da expulsión xa estaba decidido, que non nos matásemos en facer nada porque a expulsión xa estaba decidida. Aínda así, e hoxe, igual que fixen hai un mes,
volvo a apelar aos máximos órganos do Partido Socialista. Négome a pensar que dentro dese Comité Ético e Garantías ante o que nós imos presentar as nosas alegacións non haxa unha ou varias persoas cabais que estuden con detemento a resolución destes expedientes. De verdade, hai algún precedente na historia do Partido Socialista do noso país da expulsión definitiva por non asistir a unha reunión de grupo convocada por un presunto voceiro? De verdade, hai algún precedente histórico por non asistir a unha reunión, ser expulsadas e expulsado do Partido Socialista Obreiro Español? Ninguén se dá conta, neste caso, que se van esgotando os plans que algúns tiñan trazados desde o inicio, a cada plan máis violento que o anterior, para que estas concelleiras e este concelleiro deixe a súa acta. Estou segura de que nin a cidadanía, nin vostedes como profesionais da información son alleos a estas maniobras que comenzaron coa mala elección e co pretexto da desobediencia naquela votación das BUTs. E agora remata, permítame esta palabra que é moi miña, con esta trapallada de dicir que estamos fora do partido por non asistir a unha reunión de grupo. Todo isto é a demostración manifesta de que a cousa non vai de cumprir normativas, senón que vai de facer oco e daquela frase que xa temos tan manida e repetida de quítate ti para poñerme eu. Ben, pois, bo día a todas e a todos. Precisamente, pois, quisera comenzar recollendo as palabras de Mila Castro, da nosa compañeira, que isto vai de facer oco, non vai de cumprimento de normativas. Quisera aproveitar tamén isto pois para decir que non comparto, non recoñezo o termo de díscolos en cada un dos nosos que estamos aquí. Díscolos por que? En que hemos desobedecido? De que somos culpables? De non renunciar a un acto de concelleiros nos que temos dereito a ocupar dito cargo nunhas listas que foron conformadas polo noso partido e que pouco despois comezou esta presión para deixar a acta. Algúns apáranse no concepto de renovación do partido, como digo, pouco despois de perder as eleccións. Pregúntome se a renovación pasa por arrasar con todo o que se fixo, con todo o existente. Sobre isto, escoitábamos hai unhas semanas ao secretario provincial Bernardo Fernández dicir que Gonzalo ofreceu dimisións para renovar o partido. Isto é falso. A dimisión da que falaba o señor Sánchez, pois é a miña. O secretario provincial e o secretario local, como xa comentei na última rolda de prensa, comenzaron e procuraron en repetidas ocasións en pedir a dimisión directamente a mí ou a través de Gonzalo, utilizando como ariete, aproveitando unha relación de confianza que Gonzalo, máis eu, tanto no ámbito persoal como no labor que nos ocupa, temos. Gonzalo non ofreceu a miña dimisión. A Gonzalo exixíronlle a dimisión de maneira reiterada, a miña dimisión. E Gonzalo que fixo foi, pois, mediar nesta situación de maneira constante durante meses co fin de evitar o panorama e o circo que temos agora montado. O fixo o que se pretendeu con esta vontade de mediador de Gonzalo foi utilizalo na súa contra, como xa estamos a ver. Se o señor Fernández quere dar a entender cousas que non son, lle convido que o conte. A falar das reunións que tivo el e contar as veces que el mismo solicitou a miña dimisión. Sentimos disgusto, tristeza ante esta situación. Creemos que o noso traballo non é perder o tempo, nin facer perder aos cidadáns o tempo con estas situacións. Queremos traballar, escoitar os seus problemas e procurar chegar a acordos que resulten beneficiosos para a cidade.
o queremos seguir facendo e non vamos a permitir que se sigan contando mentiras sobre nós. Moitas persoas saben o que estamos a falar públicamente e hai moitas persoas que animan a que seguimos contando a verdade, o que está a acontecer, que ninguén o dubide. O que vamos a seguir vai ser defendendo a nosa posición. Somos socialistas e o mismo respeto que hai que terlle a cidadanía temos que tener entre nós como compañeiros. E isto tanto dende o ámbito local como provincial desta organización, na miña persona non o sentín. Moitas grazas. Se parou a grabación deste móvil, A ver, pregunta. Espera que estaba aí, non te escoitei. Están dispostos a acudir á xustiza para defender... Sí, mira, nós de entrada pois imos esgotar o prazo dos 10 días dos que dispoñemos para presentar o recurso a resolución ante a Comisión Federal pois de Ética e Garantías. Veremos o resultado dese recurso e, desde logo, se é necesario, pois empregaremos pois outras vías para defender a nosa honorabilidade e os nosos dereitos fundamentais. Entre esas vías, pois está a judicial, pois evidentemente. A dirección local do partido di que a súa expulsión é xa definitiva e, ademais, é unha expulsión firme que ten que executarse xa. Vostedes comparecen aquí como membros do Grupo Socialista. Sí. Bueno, sí, creo que xa se explicou, non? O informe do secretario municipal deixa claro que ata que a resolución pois esa firme, pois non terá pois efectos organizativos. Esta resolución, se admite recurso, pois non é firme. Para nós pois non hai debate posible. Entendo, por tanto, que vai vostede ser o voceiro do grupo no vindeiro pleno do xoves. Sí, claro. Sí. Perdón, quería apuntar ao fío da pregunta que facía a compañeira, que escoitábamos onte as nosas compañeiras e Gonzalo, unha entrevista que lle facían a Diego Fernández, dicía nunha emisora de radio que Gonzalo Muiños non era nin militante nin portavoz. A verdade é que estas afirmacións a nós sorpréndenos porque, claro, para o Partido Socialista non somos militantes desde a expulsión provisional. De feito, xa non nos chegan, quero que saiban, que xa non nos chegan ningún tipo de comunicación do partido desde entón. Entonces, eu o que pediría é un pouco de rigor a hora de abordar esta cuestión, máis aínda yo pediría ao señor Diego Fernández, porque el presuntamente é o autor dos informes que motivaron todos estes expedientes. E onte na entrevista na cadena SER, máis concretamente, deixou entrever un descoñecemento enorme no noso procedimento, algo que a nós nos parece moi grave, como digo, si el presuntamente é a persoa que firma esa incoación deses expedientes, eses informes. Dixo que a expulsión, e por eso o quixen deixar claro na miña intervención, dixo que esa expulsión se debía aos reiterados incumprimentos. Insisto, iso non é certo. Falta a verdade. Debera saber que esta expulsión se debe única e exclusivamente pola non asistencia a unha convocatoria de reunión feita polo señor Guinarte, que era nula de pleno dereito. Pero, en fin, tamén confunde a suspensión de militancia do noso compañeiro Gonzalo, que se lle aplicou coa expulsión provisional que se nos impuxo a nós. Quero dicir, é bastante revelador todo isto e bastante desolador que ver como cargos orgánicos que están involucrados nunha cousa tan grave como é a expulsión de concelleiros na capital do país, pois din o que din e fan o que fan cunha falta de rigor total. Gonzalo fala do informe do secretario, pero é obvio que cando chegue a comunicación desta nova exclusión, o secretario terá que emitir un novo informe. Entendo que se lle pedirá un novo informe. Non sei como ven o escenario a medio prazo. Non, xa digo, nós vamos a esgotar ese prazo de entrada de 10 días. A partir de aí, pois agardaremos. Se temos que ir
pois a vía judicial, pois vamos a ir Pero sin máis contempla a claro, sí. posibilidade de acabar con o Tanto todas as vías contempladas, está claro. Pero temos que agardar, claro, dependendo, unha vez iremos pois a vía judicial, a partir desde aí pois agardaremos e tomaremos as distintas decisións. Hacía referencia antes ás consecuencias que pode ter esta decisión aquí en Santiago. Creen que as consecuencias van estenderse fora do termo municipal, por exemplo? Bueno, algúns compañeiros así o manifestaron, non? O alcalde próximo pois de Ames así xa o dixo públicamente. Por certo, agradecerlle cada máis pois ese xesto pois de valentía que públicamente pois xa o transmitira, non? Porque realmente é unha preocupación. Foron máis cargos, pero non os vamos a nomear aquí, algúns públicamente, outros pois persoalmente que realmente pois están abrallados pois con esta situación e pois moi preocupados polo que poida acontecer xa pois cara adiante. O que acontece pois na capital de Galicia, en Santiago, pois queiras ou non, pois na comarca, na provincia, pois claro que influye. Entonces é normal que tamén estén preocupados. Recuperando a pregunta do compañeiro, quería preguntarle se paralelamente a este proceso, mentre se defenden nos ámbitos que sean necesarios, seguirán traballando como concelleiro. Si, nos o dixemos, nos ata o 2027, hasta maio de 2027, vamos a estar pois neste concello, dun xeito ou do outro, pero vamos a estar. O dixemos xa pois públicamente, o dixemos nas distintas intervencións, ademais eso, con ese ánimo pois que nos están a insuflar pois día tras día os distintos veciños, son os que ainda nos empurran máis pois para seguir aquí. Falaba vostedes tamén de decepción no persoal cos seus compañeiros de grupo, non sei agora mesmo como están as relacións tanto contigo como con Marta, e se isto pode supoñer que no vindeiro pleno haxa unha discrepancia en quen debería asumir a portavocía, que entendo que tamén un pouco unha das cuestións entre a dirección e vostedes, e poida derivar nunha diferenciación que se vexa, por exemplo, a hora de votar eses orzamentos que vai levar a alcaldesa. Discrepancia ninguna o respecto de quen vai a ser, que o grupo vai a estar composto por 6 concelleiros o día 27, o xoves 27 de febreiro. Outra cousa é o que fagan pois eles, porque evidentemente nos respondemos por nós mesmos. Sí, quería saber, ese recurso judicial será un caso en que o fundamentarán en indefensión, en desproporción entre as acusacións Bueno, aí, como comprenderedes, pois os nosos asesores xurídicos pois están traballando pois no asunto, entonces obviamente a liña a seguir a van a marcarles. Pero sin ser asesores xurídicos que nós non somos, quero decir, a desproporción creo que é evidente por non asistir a unha reunión. Quizás todos recordemos que houve persoas tan importantes como Carmen Calvo, como Meritxell Batet ou como a mesma ministra Margarita Robles, que tuveron, pois por romper unha disciplina de voto no Parlamento Nacional, tuveron unha multa de 600 euros. É dicir, por non asistir a unha reunión que é nula de pleno dereito por un señor que non recoñecemos como portavoz, porque o noso portavoz é Gonzalo Muiños, non pode ser unha expulsión. É que non pode ser unha expulsión. Terá que ser outra cousa. A parte do traslado do expediente, o partido contactou con vostedes para dicirles que non son xa membros do grupo municipal, que non teñen ni de ocupar o seu local, ni... No. Os entendo entón que o que coñecen é polo que ven nos medios de comunicación dos cargos do seu partido que non o coñecen porque yo trasladen a vostedes, non? Nos o único que temos formalmente é a resolución que nos chegou a cada un dos que estamos aquí. Nada máis. E con eso mantéñense no grupo. Entenden que precisan un novo informe do secretario para confirmar que poden manterse aí e que poden manterse dentro do grupo para o pleno dos orzamentos, incluso que Gonzalo Muiños actúe como voceiro nese pleno. Bueno, os orzamentos están pactados. Existe un acordo pois, de orzamentos asinados polo Grupo Municipal Socialista, que foi quen os negociou pois, legitimamente.
Por certo, exactamente igual que fixamos cos remanentes, está ben? Entonces, pois aí xa toca. Con respecto pois ao outro, creo que xa o explicamos antes. O informe deixa claro, nós imos agotar a resolución, non é firme, imos esgotar esos 10 días. Entonces, se conta, me parece que a partir de hoxe, esos 10 días, se chegou no sonte a resolución. Para o vindeiro pleno, para nós o temos moi claro. O voceiro do Grupo Municipal Socialista sigo sendo eu. Sí, pero o partido di que para o partido sí o é. Sí, pero a lei Vais a pedir, se lles consta que se Xa poida dixen, pedir un que novo informe... dixen que para nós xa non había debate posible. Nós imos esgotar eses 10 días e a partir de aí... De todos os xeitos, xa no informe anterior da Secretaría Municipal queda expresado que isto non vai do que digan os estatutos do partido, senón que o funcionamento municipal ten outros camiños e, polo tanto, entendemos que a Secretaría Municipal vai seguir eses camiños. Marxen das chamadas que recibiran en mesmo tamén con moitos cargos en toda a comarca, máis ou menos a maioría, ainda que non escreven en público, non entenden moi ben o que está pasando, ten un sentido crítico cara ao partido, cree que todo isto que está a suceder pode influir nos vindeiros meses no partido desde dentro. Quero dicir, creen que se pode abrir unha corrente crítica que leve a cambios no partido. Bueno, coido que sí, obviamente, si xa cando as distintas conversas que mantiveron pois con vostede así lle manifestaron pois esa preocupación, me imagino pois que sí, non? Se queira ou non se queira, pois isto todo pois repercute a todos os niveis. Entonces, o que pasa en Santiago, pasa en Galicia, pois ten esa repercusión a todos os niveis. Entonces, tanto internamente como tamén por os vindeiros procesos están preocupados. A nos amosan pois esa preocupación, está claro. Entón están decepcionados co papel que xogou aquí o secretario xeral do PSDG con Besteiro? Sí, xa o manifestamos pois no mes anterior, sí. En todo caso, eu creo que esa percepción que teñen pois os cargos da comarca, das provincias, das capitais de provincia, a percepción que teñen os militantes de todo o país e, por suposto, as veciñas e veciños de Compostela e de outros lugares, porque estamos recibindo moitos apoios de todas partes, esa preocupación e esa inquedanza que teñen porque non entenden en absoluto esta desproporción, este trato absolutamente inédito na historia do noso partido que fai que se tambalee no presente e no futuro o papel do Partido Socialista ao final en Galicia, en Compostela, dende logo, na súa comarca, desde logo, e, por suposto, en Galicia. Isto non é un tema menor, e creo que non está correctamente xestionado, e que isto non responde a un conflicto de intereses persoais. Isto só ten que ver con un interese que era, dende o principio desta legislatura, mover os cimentos do resultado electoral dos representantes da cidadanía de Santiago para que entraran outros con un discurso en torno á renovación, ao esgotamento, non sei que, e haber perdido as eleccións. Cando perdeuse en outras cidades e non pasou isto. Baixouse en outras cidades e non pasou isto. Baixouse en outros procesos electorais, o último, o que ten que ver con Europa e o anterior ca comunidade autónoma, e non pasou nada. E aquí, este brutalismo que está empregando o partido con nós, non responde a nada que a xente poda entender. E creo que aí, e o digo como a xente entendeu perfectamente o que está pasando, o que está acontecendo. E resulta insoportable, porque a nos veñen aquí a vernos xente que non coñecemos, nos paran pola rúa, xente que non coñecemos de toda a clase de condición e de todas as partes do Concello, transmitindo esa preocupación e
e ese pois tamén cariño que esta situación provoca pois ante unha situación injusta de xente que non ten ao mellor nada que ver ideolóxicamente con nós. E iso é así. É que non é cousa pequena o que acaba de decir a compañeira Mercedes, porque parece que algúns están empeñados en asimilar isto ás liortas históricas que non vamos a negar que houbo na agrupación de Santiago históricamente en algúns momentos, nunca chegaron hasta este extremo, pero isto non vai deso, non vai desas liortas. Aquí non hai ninguna cousa persoal que xa digo, algúns e algunhas se empeñan en decir que isto non vai de actividade política nin de idea política, senón de algo persoal. De verdade, isto vai dunha brutalidade desde o inicio do mandato, desde que se perderon as eleccións, de unha brutalidade, de un intento de acoso e derribo, de intervención do grupo municipal. Pois claro que o grupo municipal ten que coordinarse ca parte orgánica en todos os concellos, decía onte o secretario de organización, es que en todos os concellos, que le digan a outros concellos, claro que sí, o que non se pode é con esta brutalidade que só perseguía unha cuestión, e é que algún ou algunha de nós deixase a súa acta de concelleira para que un señor que aterrizou aquí na nosa lista municipal porque houbo un candidato que o puxo de número 11 que irá pasar por riba de cada un e cada unha de nós por ter un mal resultado. Creo que os malos resultados, e a vista está en outras eleccións, non indican que a xente se teña que marchar para a súa casa. Consideran que houve un erro na confección da lista? Non tanto polo resultado, sino porque todos os implicados en este conflicto, dunha e doutra parte, e mesmo algún que xa non está por temas judicializados, todos estaban na lista. Penso que agora non é momento xa pois de botar pois a mirada pois atrás do que se fixo. Isto vai do que vai. Isto xa vai pois ahora pois de outra cousa, sin máis. No, é que non toca. Está claro que agora mesmo non hai unidade de voto no partido, hai un pleno importante para a próxima semana. Gonzalo Muñoz segue sendo o vocero, mentras o secretario non diga outra cosa. Sin dominarte, só podería intervir nese pleno se vostede lo permite, ou non? Vamos a ver, o voceiro, sí, o voceiro do Grupo Municipal Socialista para o seguinte pleno vou seguir sendo eu. E vou intervir no debate de orzamentos. Como así fixen tamén no ano pasado. No pleno pasado e nos orzamentos tamén de... Efectivamente. Claro, por eso. Martaval, ademais, se lle ofreceu intervir, non? Como que leva esas áreas, e non quiso intervir no debate de orzamentos, e o asumín, igual que o asumín o ano pasado, vou non asumir no pleno do vindeiro xoves. E xa digo, nós aí seguiremos, non nos vamos a cambiar de opinión. Hai dúas persoas que se o fixeron, xa o explicarán, e nós, pola nosa banda, os orzamentos, a negociación xa está feita, o acordo de orzamentos nos quedou moi claro, imos aprobalos. E desde logo, volvendo aos orzamentos, as comparacións son odiosas, pero hai que decir que nada tivo que ver a negociación destes orzamentos, dos orzamentos do ano 25, coa negociación aceleradísima do ano anterior, na que, dende logo, os concelleiros non tivemos acceso a ningún tipo de información, nin se nos permitiu participar no proceso. Tampouco a señora Abal, que agora di ter dúbidas destes orzamentos, despois de estar en todas as reunións nas que eu tamén estiven, pero eu creo que é moi importante lembrarlle tamén que o día 29 de decembro do ano 23 ela mesma recoñeceu que non poderá ler nin tan sequera o cadro de persoal.
Así que eu creo que pois, o que debemos, antes falaba Mila de rigor, eu creo que en todas estas cuestións debemos de ser todos e todas moi rigurosos.